Boas tardes a todos e a todas. Hai un ano aproximadamente a Xunta de Galicia autorizou novas instalacións hidroeléctricas no río Xallas. O río Xallas actualmente xa é dos máis explotados de Europa. Conta con 7 centrais hidroeléctricas, propiedade de todas elas da empresa Ferroatlántica, a súa vez propiedade do empresario Villar Mir, que obtén da explotación destas centrais hidroeléctricas pingües beneficios que superan os 30 millóns de euros anuais, que lle serven, por exemplo, para construir torres en Madrid, Torre Espacio, por exemplo, a través dun crédito da Caixa Galicia avalado por estas minicentrais, montar fábricas de ferrosilicio no estranxeiro, Venezuela e Marrocos, e que, polo tanto, está no noso modo de ver a realizar o que é o espolio dos nosos recursos naturais para obter eses beneficios que saen fora do noso país e non favorecen a nosa poboación. Para nós queda o impacto ambiental, o dano ao río e o dano a recursos turísticos. Polo tanto, creemos que unha forza de goberno comprometida co país debería de tratar de revertir esta situación e tratar de que todos estes recursos naturais que temos neste país, nomeadamente a auga, revertiran dun xeito máis claro na mellora do benestar xeral da poboación. Lonxe deso e contrariamente, este goberno parece que quere profundizar na sobreexplotación do río Xallas e non sabemos a cambio de que, non sabemos que beneficios obteremos galegos e galegas con estes proxectos. Creemos que estes privilexios só se poden entender coa complicidade de sucesivos gobernos que permitiron estes privilexios a este tipo de empresarios que fan que o balance destas actuacións sexan negativos para todos en xeral. Queremos tamén facer constar que para nós nin sequera consideramos única e exclusivamente o impacto ambiental. Queremos decir que, evidentemente, todas estas obras teñen un impacto necesariamente. Pero creemos que na balanza debe pesar o impacto que teñen estas obras, pesar do outro lado o beneficio que a población en xeral acada. Creemos que profundizar neste camiño e profundizar no espolio os nosos recursos naturais. Gostaríame que me fixeran cambiar de opinión coa contestación. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra para respostar o conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructura. Moitas gracias, señora presidenta. Sí, señor diputado, como vostede debería de saber, estes proxectos arrancan unha aprobación da Xunta de Galicia do ano 2006, polo tanto, non son aproveitamentos hidroeléctricos novos. Esperar a unha aprobación do plan hidrolóxico para que o Consello da Xunta de Galicia, sí que eso é certo, na súa reunión do 2 de febreiro de 2012, aprobara os proxectos sectoriais de modificación dos 3 aproveitamentos hidroeléctricos do río Xallas, dos que é titular Ferroatlántica. Esta actuación tradúcese nun investimento para a comarca de 38 millóns de euros, xa que a construcción e posta en explotación das modificacións destes altos implica un orzamento de 24,3 millóns de euros e as novas subestacións previstas e as liñas de transporte e evacuación implicarán un investimento de preto de 14 millóns de euros. En total, estímase que a execución destas obras sustentará algo máis de 650 postos de traballo en base aos 38,3 millóns de euros de investimento previsto. As obras relativas a estes proxectos enmárcanse dentro da planificación para o período 2008-2016 de Red Eléctrica de España e contemplan, ademais, a mellora da calidade de distribución eléctrica de toda a área xeográfica da Costa da Morte. Así, a sociedade promotora, co obxecto de reforzar a rede de transporte e distribución de enerxía xerada polos aproveitamentos existentes e tamén futuros, prevé a construción de 2 novas subestacións adicionais a prevista por Red Eléctrica en Regoelle, Dumbría, a subestación de Ponte Olveira e a subestación de Santa Uxía. Cómpre sinalar que a aprobación destes 3 proxectos sectoriais é acorde aos principios de sustentabilidade ambiental que se sinalan no Plan Hidrolóxico de Galicia Costa, que fomenta, por certo, a repotenciación de aproveitamentos xa existentes sin engadir ningún tipo de interrupción nos canles naturais dos nosos ríos,
que permite a repotenciación de aproveitamentos que xa estean en funcionamento, como é o caso, que teñan por obxeto a optimización da súa capacidade productiva, como é o caso, e que non produzan coa súa implantación un novo obstáculo transversal no leito do río. Isto é o que acontece neste caso, en definitiva. Futuro para a Costa da Morte, investimento para a Costa da Morte, millora das conexións eléctricas para a Costa da Morte e, en todo caso, polo tanto, unha actuación que creemos que beneficia incluso a réxime hidráulico do propio río Xallas. Polo tanto, unha actuación que creemos que é de xustiza e que é normal que unha administración responsable aprobe e permita que se poida xerar, insisto, emprego e riqueza nesa zona do noso territorio. Moitas grazas e máis nada. Gracias, señor conselleiro. Réplica, señor Sánchez García. Bueno, tiña esperanza de que me convencera. Non é o caso. Dentre os datos que dixo, falou da creación de 650 empregos durante a construción. Home, permítame decirlle que as cifras, como sempre, de emprego están moi infladas. Porque, ademais, se din que estas obras non van a ter impacto significativo no río, pois eu non sei unha obra onde traballen 650 persoas, como é que non pode ter impacto ambiental? Como non vai afectar o caudal do río se se instalan en paralelo novas centrais? Non hai repotenciación, hai construción de novas centrais. Claro que vai afectar o caudal do río. Cando falamos de que hai privilexios, tamén falamos de que esta é unha central, unha gran hidráulica encuberta. Mire, a permisividade das administracións é escandalosa. De aí salen eses pingües beneficios dos que antes falaba e que van para fora de Galicia. En total, no río Xallas hai 150 megavatios. Unha central de máis de 50 megavatios debería de ir ao réxime ordinario, sen cobrar prima e sen entrar con prioridade no mercado eléctrico. En cambio, no río Xallas están artificialmente divididas as centrais para poder acollerse a estes privilexios, sin que ningún goberno lle metera man a estes privilexios. Ademais, o emprego que se demostrou que crearon esta concesión de privilexios, pois non vemos por ningún lado os datos. Dende que este empresario se fixo cargo das concesións do río Xallas, non parou de decrecer o emprego nas fábricas de CE e Dumbría. O emprego que se creou de Ferro Atlántica foi creado no estranxeiro. Polo tanto, os datos son así de claros. Nin creación de emprego, nin creación de riqueza. As subestacións son para beneficiar a propia empresa que quere separar o negocio. Señor Sánchez García. Turno, último turno, señor conselleiro de Medio Ambiente. Moitas gracias, señor presidente. Volvo a repetir, na nosa opinión, estas actuacións son, en primeiro